Aí tiñamos porque facías aquel vestido e tiña que respetalo para os domingos. Había un vestido para os domingos. Para os domingos. Aqueles outros para diario. Pero para os domingos tiña que ser aquel. Era o vestido máis lujoso que tiñamos. Entón, o día que tiñas que ir, por exemplo, pela Semana Santa, facíanche un vestido e tiña que ter sempre con cuidadinho para que non manchares. Claro. Para estar sempre para salir. Claro. Entón, claro, a nosa ilusión era ir limpios, que non nos gustaba nunca, non? Acordaste do color de algún vestido que tuveras? Tuve un que foi verde, e tiña para baixo un volante e tiña todo lixadinho de tablas. Así como se foran tabliñas. E manguinha larga, porque xa non levábamos chaqueta. Era verde? Verde, cuns cuadritos. Entón, nós íbamos, bueno, como se fóramos á mellor festa, íbamos a ir á plaza, non máis, Entón, claro, estábamos así sempre, e despois, ao largo tempo, xa nada que xa non, sabes, non había, nós, a verdad, pouco tempo tiñamos de andar á calle, porque tiñamos que, viña nai, tiña que traballar, nós tiñamos que estar, ou facer camas, e nós vivíamos, dormíamos, tiña unha habitación, era grande, tiña 4 camas, 2, 4, 6, e unha 7, era o meu irmán, pero de mente era pequeno,